No día de onte filtrouse e hoxe está constatado, o goberno español non vai sacar adiante ese decreto, polo tanto, a situación agónica, tráxica, dramática que ten a nosa industria, especialmente a Alcoa da Coruña, efectivamente ten hoxe un día crítico. E hoxe confírmase tamén que sigue sendo un goberno que non pode ser ben recibido, que non pode ser benvido no noso país pola clase traballadora galega, nin polo conxunto do pobo galego pola situación na que estamos. Pero hoxe tamén confírmase outra realidade, outra verdade. Cando a CIGA dixemos que non firmábamos o peche de Alcoa da Coruña porque non había garantías de solución, de reinicio da electrolisis, de solución de futuro a partir do 1 de xuño, hoxe tamén confírmase. E iso lévanos a poder dicir hoxe que non é só responsabilidade do goberno español que esteamos neste punto hoxe, de incerteza ou de eminente peche de Alcoa da Coruña. Tamén é responsabilidade do goberno da Xunta que aplaudiu aquel acordo que asinou UGT e Comisións o goberno español para facilitarlle a Alcoa ese calendario fatal que puxo enriba da mesa e que pode levar ao peche o 1 de xullo da fábrica de Alcoa na Coruña. Pois ben, ante toda esta situación, nós temos moi claro que imos seguir coa mobilización, pero tamén exixindo negociación. Claro que sí, a dirección da Alcoa e a dirección das fábricas, que non imos permitir que utilicen a falta de regulación para a industria para justificar con eles despedimentos ou recortes de dereitos. Exiximos, como a CIGA fixo público recentemente, a través dun informe que solicitou e lle pediu a Universidade da Coruña, que haxa unha adquisición pública por parte do Estado da Alcoa da Coruña para garantir unha saída transitoria en tanto en canto non haxa unha solución definitiva para o marco enerxético. Convocamos para o 23 de maio ás 6 da tarde na fábrica de Celsa Atlantic en Laracha, así como o próximo 6 de xuño en Alcoa da Coruña.